Ola a todos e todas, benvidos a Explorando Galicia con Otero Pedrallo, o podcast onde viaxamos no tempo a través da literatura. Hoxe imos descubrir Os camiños da vida, unha novela que nos transporta a Galicia do século XIX. Galicia é unha terra de tradicións profundas, de historias que pasan de xeración en xeración e de cambios que marcaron a vida das súas xentes. Os camiños da vida é unha desas obras que nos permite entender como a sociedade galega evolucionou, como se foron tecendo os lazos entre pasado e futuro. Así que acomódate e prepárate para esta viaxe fascinante. Antes de mergullarnos na novela, coñezamos ao seu autor, Ramón Otero Pedrallo. Foi unha figura esencial na cultura galega. Nacido en Ourense en 1888, foi un intelectual, historiador e escritor que dedicou a súa vida a estudar e plasmar a esencia de Galicia. Defensor da lingua e da identidade galega, formou parte das Irmandades da Fala, un movemento cultural que promovía o uso do galego e a defensa da cultura propia. A súa obra abarca desde ensaios ata novelas, sempre cunha profunda reflexión sobre o papel da historia na vida das persoas. En Os camiños da vida, Otero Pedrallo aborda unha etapa crucial, o paso dunha Galicia tradicional, onde a nobreza rural dominaba, a unha Galicia que comeza a abrirse ao progreso. A novela divídese en tres partes que representan distintas miradas sobre unha sociedade en transformación. Os señores da terra, un mundo dominado pola nobreza rural que loita por manter o seu poder. Estes persoaxes representan a Galicia tradicional, os valores e costumes arraigados durante séculos, pero tamén a resistencia ao cambio. A maorazga, a historia da Ramona que intenta conservar o legado familiar fronte aos cambios sociais. Aquí vemos como os novos tempos afectan as familias, as súas terras e as súas decisións. A tradición enfróntase á modernidade e a protagonista debe loitar por atopar o seu lugar nun mundo que xa non é como o de antes. O estudante. Paio Soutelo simboliza a nova xeración, onde a educación é clave para o futuro. A través del, Otero Pedrallo reflexiona sobre a importancia do coñecemento e de como este pode transformar a sociedade. Máis alá da historia, este libro é un espello da realidade galega, unha novela que nos amosa aspectos fundamentais da sociedade do século XIX, como, por exemplo, a identidade galega. A novela pregúntase que significa ser galego, cales son os elementos que definen a cultura e a historia de Galicia. Os cambios sociais e económicos. Vemos como as vellas estruturas de poder comezan a desmoronarse e como novas formas de organización social emerxen. E a educación como motor de cambio. A sociedade necesita avanzar, e Otero Pedrallo destaca que o coñecemento é clave para construir un futuro mellor. Podedes pensar, vale, pero que ten que ver isto conmigo? Pois moito, a historia repítese e moitos dos cambios que viviu Galicia naquela época seguen tendo impacto na actualidade. O que aprendemos de Os camiños da vida é que a evolución dunha sociedade nunca é sinxela, que hai loitas entre a tradición e o progreso, e que a educación e o pensamento crítico son fundamentais para afrontar os retos do futuro. E así rematamos o episodio de hoxe. Parécevos interesante? Contádenos que opinades e que outros libros gustaríavos descubrir. Leer é un xeito de viaxar no tempo, de explorar mundos distintos e de aprender sobre nós mesmos. Se Os camiños da vida che chamou a atención, recoméndoche que lle deas unha oportunidade. Escoitámonos no próximo Explorando Galicia con Otero Pedrallo. E aquí despídome, eu, Celia, e a miña compañeira Marta.